transgredir non é falar explicitamente do sexo, aínda que diso tamén fai falta bastante na literatura galega. Poñer en cuestión pois institucións como a familia, por exemplo, que raramente é cuestionada, pois ese papel da muller únicamente como nai, as relacións familiares, e eu entendo que isto estáse facendo en grande medida desde a poesía narrativa de algunhas mulleres. O tabú ten distintos significados, non? O sea, Mercedes pediume que falara, diso falarei brevemente, de en que medida o sexo, o desexo sexual na literatura galega, especificamente na xuvenil, foi bastante tabú, o sea, non se falaba diso. Parecía, incluso en novelas dirixidas a xente de 16 anos, que ni se bicaban con lingua, non? Afortunadamente, despois de obra de teatro bicos con lingua, eu creo que isto está cambiando. Pero eu vou poñer algúns exemplos, non? Que efectivamente todo o mundo sabe que os adolescentes varóns teñen ereccións, diso aparece en distintas literaturas, pero as rapazas, cando están excitadas, póñense húmidas. Iso parece que non aparece, eu saquei nunha das miñas novelas, pero creo que hai poucos exemplos no que as rapazas pois falen explicitamente de sexo sexual ou de excitación. O territorio da cociña. A cociña foi decretada ao teu territorio para que nela gobernases a xeometría das patacas, o aliñamento das tixolas, o estricto calibre da fariña. Non deixes de situar no medio da fonte os delicados peitos, de adubar o sexo con especias, o teu xeito. A cociña é o teu territorio, o teu reino. Escribimos con toxos e silvas, pois como Rosalía, lembrade, non follas novas, ramallos de toxos e silvas sós, irtas como as miñas penas, feras como a miña dor. Como a Rosalía, interésanos pouco cantar as pombas e as flores. E a cociña, efectivamente, foi decretada ao noso territorio. O que pasa é que eu creo que hoxe, rompendo eses nós dos panos de mesa, reclamamos a nosotras as terras e os mares, e seguindo a Penélope de Xoana Torres, pois afirmamos iso de eu tamén navegar. Desobedecer unha norma de calquera clase. Isto é o que di o dicionario, non? Segundo un autor, un poeta que le teño moito cariño, esa liña, bueno, son dúas, a que tanto novela e tanta historia eu tamén navegar, que escribiu Xoana Torres en 1992, Xoana, que é unha das poucas académicas que temos, pois este autor di que fixeron un daño irreparável á literatura galega. Certamente, pois antes dese ano xa existíamos algunhas desobedientes, non? Pero seica desde que Xoana escribiu isto multiplicáronse, non? E eu o que manteño é que é moito máis transgresor abanear as bases da institución familiar, non? Por exemplo, reclamar o dereito á escolla entre ter fillos ou non, negarse a seguir os pasos da nai ou as ordes do pai. Pois eu creo que iso sí que non fai, basicamente fan as mulleres. En suma, pois negarse a deixarse embarrer as cinzas da lareira, como manda a tradición. Se ti crees que son as mulleres as que verdadeiramente estamos a levar a literatura escrita por mulleres a un éxito editorial importante, ou é que de verdade a sociedade está cambiando, non sei como ves ti? Eu primeiro, sí que creo que a sociedade está cambiando. É unha xente que, por exemplo, militamos pois en partidos clandestinos, na época do franquismo, pois pensábamos que íamos facer, en fin, a revolución e tal, e moitas desas cousas, pois despois deron grandes frustracións. É dicir, eu, desde logo, hai cousas, non, das que ocorren hoxe e están na lei, pois que dificilmente non imaginaba eu que podía chegar a velas. Eu nunca pensei que chegaría a ver unha ministra de defensa preñada, non? Teño que dicir que bueno, que poden ser cousas simbólicas, non? Como decía antes, pero eu creo que o simbólico tamén ten grande importancia, non? Se queres un día apañar un pouco de ceo, pois efectivamente tens que intentar collelo cos pés, a pesar de que pareza imposible, non?